Pois moitas grazas ao meu vello amigo Xosé María Lema, quen me presenta neste foro achegando algún dato que casi ninguén aporta, como por exemplo foi un membro da Coral Polifónica, e fundador xunta con el. Bueno, además de agradecerlle con todo o agarimo do mundo, que sabe que somos, que nos dá o aprecio dos anos, teño que empezar agradecendo a organización deste congreso, deste magno congreso. En primeiro lugar, que tivese contado comigo para facer unha ponencia. Eu dicía a Ana, cando me chamou para facela, que a un secretario xeral casi ninguén o chama para facer ponencia ninguna. Poderá vos sorprender. Sempre nos chaman para inaugurar, para clausurar, como moito para presentar algún poñente célebre, pero para explicar o que nós levamos dentro, o que nós concebimos, ou como teñen que ser as políticas que nós desenvolvemos, pode resultar pasmoso, pero normalmente non se conta con nós. En primeiro lugar, por esa deferencia. Xa o ano pasado, por participar nunha mesa redonda, e hoxe por permitirme expoñer aquí, dentro das miñas limitacións e dificultades, eu creo que é o que é pois unha vertente moi interesante dun mundo tan complexo e tan complexo, como digo, tan extenso e tan denso como é o ámbito da toponimia. Así o concibo, así o concibimos sempre. Eu sei que así o compartimos dentro dos que nos toca ostentar responsabilidades públicas con todos os expertos e expertas que estades traballando neste ámbito. É necesario concebir a toponimia desde moitas ópticas distintas. Eu non vou cometer a usadía de intentar facer aquí un estudo categórico, un estudo académico. Non son quen para facelo, nin a miña voz está tan autorizada como para realizalo, pero si vos podo dar unha perspectiva. Estes cambios na miña intervención fan que casualmente sexa a derradeira das seccións que aquí tivestes, un programa tan denso, como digo, e tan afortunado neste congreso. Eu creo que hasta é bo que cadrase así, porque o que vos podo dar agora é a perspectiva de quen, dende labores de responsabilidades públicas, dende a responsabilidade de ter que desenvolver políticas activas de política lingüística, aínda que non só tamén política cultural, política no ámbito turístico, dende a Xunta de Galicia, pois a toponimia ten que ver con todo isto. É claro que ten que ver, é moito. A toponimia como aproveitamento para ser un recurso vivo, un recurso no que nós temos que implicarnos, evidentemente, como institución, como administración, que está ao cabo de todo como garante da recuperación toponímica de Galicia, pero tamén na aplicación da toponimia como unha ciencia do territorio e como unha ciencia de coñecemento social. A toponimia ou ten que ser coñecida pola nosa poboación e apreciada pola nosa poboación, ou non é. A toponimia ten vida, ten que ser un recurso que estea ao noso alcance, que poidamos proxectar, que poidamos aproveitar e que podamos buscarlle unha utilidade porque a ten. Sei ben que nesta sala non fai falta convencervos de ninguna destas cuestións, pero si está ben reflexionalo en alto, contar tamén con as vosas valiosas achegas para que logo poidamos levar, comunicar os que normalmente temos altofalantes diante ou temos os medios de comunicación diante para explicar unha e mil veces por que a toponimia é unha riqueza inmensa de Galicia, de calquera cultura do mundo coñecido. Paso xa un pouco a desenvolver o que é o meu relatorio, que veredes que vai ir moi enfocado a isto, a vixencia, a actualidade e as visións que no futuro temos que ter na toponimia como un recurso de aproveitamento non só cultural, que o é, non só lingüístico, que o é, non só turístico, se o é, senón tamén como un recurso de aproveitamento económico, de aproveitamento social e de cooperación e movimento veciñal, colaborativo e social. É a vertente que me gustaría darlle. Vedes que a primeira foto que lexín é hablando de man Antiacal, deixounos recentemente unha das grandes defensoras, a muller de Antón Beiras, da nosa Galicia de sempre. Por qué? Porque ela ensinoume, ou dela aprendín, en moitos casos, a contextualización da Galicia tradicional como Galicia moderna. E como todo o que herdamos do pasado temos que buscar un enfoque cara ao futuro, un aproveitamento cara ao futuro, porque será a mellor maneira de asegurar a súa previvencia.
Cuestións ás que me vou a referir e que xa saíron neste congreso, como son Galicia nomeada, ou como son a proxección cultural das rutas xacobeas, ou a interpretación de moitísimas cuestións que teñen que ver mesmo coa simboloxía xacobea, non? Hoxe trouxe unha gravata con símbolos de Vieira a propósito para este congreso, non? A propia Vieira, non? Ese nome, Vieira, vía, ese reflexo da luz, eses camiños que indica, ese... E todo saído de que? Dunha cuncha dun bivalvo, non? É dicir, non é máis que iso, que un molusco. Como soupemos durante centos de anos interpretar, reinterpretar a figura que a natureza nos dá sobre un dos símbolos gastronómicos da nosa cultura gastronómica para sacar del un símbolo que fixo, pois, non sei, como decía, supoño que contaría esta anécdota, que cando Elías Baliñas puxo as primeiras flechas amarelas, non, do camiño, que o parou a Garda Civil e veu un cura pintando flechas amarelas e dixo, pero vostede que está facendo? E Elías Baliñas dixo, estou planeando unha invasión. Efectivamente, era a invasión xacobea, non? Pois ese é tamén o da cuncha de Vilar. Bueno, miles de cousas que podríamos contar que teño que pasar por riba delas, pero o camiño como encontro de linguas e culturas foi referido xa aquí tamén, non? Ese camiño que vertebra non só Galicia, non só España, non só a Península, tamén Europa, con sabida frase de Goethe, que a Europa se construe peregrinando, non? O camiño como un fenómeno cultural, o camiño como un fenómeno turístico. Eu poñevos aí a data de Compostelanas seladas a data 15 de setembro deste ano, 334.677. Nada menos, un ano de pospandemia. Esta é unha cifra que ata aí pouco era, case non a podíamos soñar. Mirad, estamos agardando este ano en Galicia, a finais de ano, a ter 5 millóns de visitantes. 5 millóns de visitantes é un destino turístico de primeira magnitude. Por darvos unha idea, é o turismo que ten Río de Xaneiro, un dos primeiros destinos turísticos do mundo. Somos 2.700.000 galegos. 5 millóns de habitantes supón recibir aquí o dobre da xente que vive aquí, que vive no territorio. Cos pros e os contras que todo isto ten. Isto tamén, bueno, todo isto hai que xestionalo, e hai que pensalo, e hai que pensar que con ese camiño estamos nos convertindo nun lugar de afluencia de primeira magnitude de toda Europa e do mundo inteiro. Non vou pararme xa máis tempo por razóns cronolóxicas da importancia de camiño a nivel cultural, a nivel de estudos que teñen que ver, pois, se falamos no ámbito lingüístico, que é un pouco, xa que estamos na Facultade de Filoloxía, que teñen que ver ca romanística, co estudios románicos, coa proximidade de outras linguas, de outras culturas, os camiños cos que nos estamos irmanados no resto do mundo, en lugares tan distantes, tanto xeográfico como culturalmente, como pode ser Corea, por exemplo, non? Eses atractivos que ten o camiño. Pensade unha cousa, antes da pandemia, a Santiago había un avión charter todos os días desde Seúl a Santiago, directo. Este é un dato que tamén non pode deixar de chamarnos a atención, non? É dicir, como os coreanos afluían en tanta magnitude que había un voo directo a Santiago desde Corea. Ese é o camiño, esa é a tradición, esa é a potencial tradición xacobea, non? Que fan os nomes do camiño no medio de todo isto? Bueno, pois fan enriquecer notablemente o atractivo que este poderosísimo instrumento cultural, turístico, económico, referencial ten no mundo inteiro, non? Pensando esta intervención, pensei na cita esta tamén moi coñecida de Carlos I, que Carlos I decía que o camiño era como a rúa maior de Europa, non? A calle maior. Se a calle maior de Europa, unha calle maior ten moitas cousas, ten museos, ten igrexas, ten templos, tamén ten tendas, tamén ten galerías, tamén ten comercio, tamén ten beneficios. E todo iso basándose nun corpus tanto normativo como cultural, arquitectónico, xeográfico, que todos coñecemos. Non me vou parar eu agora aquí a explicar, que xa saliría 1000 veces, a Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galicia, ou a cantidade de elementos arquitectónicos e paisaxísticos que se atopa a través do camiño e que temos que protexer. O que si, deixadme sempre, ao mellor, cargar as tintas un pouco sobre o que é esa dimensión que vos aparece aí de último. Eu gustame falar do fenómeno sociolóxico e emocional que ten o camiño. Algo moi importante tamén para poñer en valor algo tan culturalmente acentuado como é a toponimia. É dicir, hai un camiño exterior e hai un camiño interior. É o camiño que se fai por dentro.
Ese camiño que forza moitas veces os peregrinos a volver, a facer un camiño distinto ou a volver a Santiago, non? Ese camiño que as persoas, cando imos camiñando, facemos de introspección e de reflexión interna e que nos acentúa a emotividade. Pode parecer unha entelequia bastante espiritual, pero non vos estou falando de espiritualidade, simplemente. Estou falando de coñecemento interno e de sensibilización. Estou convencido que calquera peregrino que parta de Roncesvalles ou de Sevilla ou de calquera sitio que veña, cando chega a Santiago é unha persoa distinta. Ou cando menos ten unha visión distinta de todo o que está pasando no seu entorno, de todo o que está apreciando, de todo o que está vendo. E iso é un factor que tamén nos vai axudar no ámbito da toponimia, como ciencia do territorio, pero tamén como riqueza do territorio que vai ter arredor. Ese o camiño é a Rúa Maior, polo camiño atopamos moitísimos topónimos que fan referencias a servicios desa Rúa Maior. A Pousa, a Pousada, o Hospital, a Belguería, a Venda, a Taberna, o Mesón, tantos e tantos topónimos que atopamos aí que fan referencia a servizos, a Castelo, o Castelo de Pambre, o Castelo de Ponterrey, a Pontes, non sei, a Ponte Taboada, a Ponte Maceira, tantas e tantas construccións que non vos vou referir aquí, porque sabedes delas seguramente moito mellor que a min, e que o que fan é marcar os servizos que hai ao longo dese camiño mediante os nomes, mediante a súa referencia. Xa non digamos topónimos que fan referencia a razóns de saúde ou a razóns de tratamentos, as fontes, os tratamentos, todo isto. Gustaríame tamén que o virades, e así vai formar parte desta miña comunicación, en moitísimos traballos que a raíz do Xacobeo 21-22 están colgados no noso portal, no portal da lingua galega, tamén no portal de turismo, e que teñen que ver en todo ou en parte coa toponimia dos lugares. Mirade accións que se publicaron con estes títulos: os nomes da terra, o camiño francés a través da súa toponimia, o camiño Mola de Santiago a Fisterra, a peregrinaxe da auga. Todos estes traballos que vos vou referir aí e que formarán parte das actas deste congreso, e, por suposto, están a disposición en aberto no noso portal, que é lingua.gal. Podedes ver como, baseándonos na toponimia, explicamos moitísimas cousas do camiño e non só do camiño, non? Arrieiros somos, as historias dos arrieiros, o camiño da Xeira, o camiño primitivo, o tesouros de vivos, o camiño de inverno. Aquí basámonos moitísimo na toponimia para seguilos proxectando. Ou exposicións que se fixeron con motivo do Xacobeo, na Cidade da Cultura, por exemplo, e que tiñan unha componente moi importante de toponimia. Aí tedes algunhas delas, o camiño a Orixe, o camiño portugués de Lembranzas de Mar e Pedra, as pegadas do camiño, a Vía da Plata, Aires do Sur. Todos eles analizan tamén cuestións que teñen que ver coa toponimia para explicarnos e para poñernos en situación desde dentro. Porque a toponimia é certo que forma parte do noso territorio, forma parte da nosa cultura, é case esa parte atávica. Logo volverei sobre esta cuestión cando fale do noso programa Toponimízate, non? Pero os peregrinos tamén podemos imaginar, ou podemos, non sei, vos sabedes disto seguramente moito máis que a min, ter incluso a certeza de que nomearon lugares, que puxeron nome a lugares. E se non foron os peregrinos, foron ali moi próximos aos peregrinos. Topónimos como Boavista ou como o propio Monte do Gozo está claramente dimensionados desde a perspectiva de quen chega, non? De quen camiña e chega a un lugar. Tamén a toponimia ten moito que ver con identidade e con identidades da terra. Iso non fai falta explicalo nun foro como estes. Pero que sí é que proxectos alrededor da toponimia que puxemos nós en marcha, teñen que ver con todo isto, ou intentan nutrirse de todos estes mananciais para sacar esa potencia que os nomes dos nosos lugares, que os nomes de cada un dos nosos recantos teñen para nós, non?
E así o fixemos con esos proxectos que tedes aí, que xa se falou deles aquí, o proxecto Todo Galicia Nomeada, Toponimia de Galicia, o novo nomenclátor oficial de entidades de poboación de Galicia, que agora falei del e que estamos a punto de comezar o seu proceso de renovación, a campaña Toponimízate e tamén a xorreferenciación da toponimia grazas ás tecnoloxías e grazas tamén á colaboración do Instituto de Estudos de Territorio, do IET. Algúnas cifras, eu non sei se deron aquí xa na exposición de Vicente Feijóo, creo que estaba dicindo Vicente que non. Bueno, aproveito para darvos, eu non quero atribularvos agora con cifras, algúns de vos xa as coñecedes, pero Galicia Nomeada, dicirvos que é un dos proxectos nos que nos sentimos máis orgullosos da Secretaría Xeral de Política Lingüística. A mí non me gusta nada facer alarde de inventar ninguna cousa, de estar inventando a roda, pero si vos podo comentar que estas cifras causan asombro cando as levamos a calquera congreso ou a calquera tipo de xornada ou comunicación fora de Galicia. Pensade isto que temos aí, non? Galicia Nomeada, que se basea en varios eixes, que son as tecnoloxías, que é a publicidade do que facemos, que é a implicación da poboación no que facemos, despréndese delas dentro do ano 2019, polo tanto, como podedes calcular, son anos nada fáciles, a pandemia aparece en marzo de 2020, mirade, o número de colaboradores registrados, 2.835 en todo o territorio. Poderíamos dicir que temos colaboradores en Argentina, en Suiza, en Venezuela, que desde ali nos están indicando, grazas ás tecnoloxías, como se chaman os lugares da súa parroquia, dos seus sitios, dos seus lugares que les recordan, non? Colaboradores de 200 concellos galegos. Lembrade que en Galicia hai 313 concellos. Temos a imensa maioría do territorio cuberto por estas coleccións. Máis de 30 centros de ensino. Non me vai dar tempo, pero gustaríame ver tamén dicirvos o importante que é esta faceta, esta vertente educativa de fomentar o interese pola toponimia desde as idades máis temperás. Cando alguén te animan a traballar en toponimia ou ter certas destrezas no tratamento da toponimia nos centros educativos, iso non che esquece nunca máis. Logo poderás facelo, poderás non facelo, pero si son alumnos e alumnas que chegan ás súas casas describíndolle a seus pais, a seus avós. Unha parte moi importante, a foto do principio que nos lembra a Diacal, a min é tamén das que máis me gusta. Este proxecto ten unha parte tamén de dimensión social. Está moito de moda agora falar de proxectos interxeracionais. Eu sempre digo que o proxecto máis interxeracional que temos nós dentro da Consellería de Cultura e Educación, fixados o que vos digo, é o proxecto de Galicia Nomeada de Toponimia. Porque quen manexa as tecnologías son os novos, pero quen coñece os nomes dos lugares son os maiores. Entón, necesariamente ten que haber esa connivencia, esa colaboración entre a xeración pasada e a xeración futura para levar a cabo isto. Eses informantes, todos que vedes aí, eses colaboradores do 1835, teñen que saber manexar unha tablet, un teléfono, un soporte móvil. Pero todos sabemos que a xeración máis preparada para manexar estas apps, estes soportes digitais, non son os que máis toponimia coñecen. Con quen teñen que falar? A quen lle teñen que preguntar para coñecer esa toponimia? O avó, o padriño, o pai, a nai, o veciño. En esa colaboración está de verdade, está de corazón a transmisión interxeracional do coñecemento. Nós o estamos facendo dunha forma espontánea, dunha forma natural. Por qué? Porque o que é máis vello ten unha predisposición especial porque non se esqueza o nome da súa terra. En primeiro lugar, porque é a súa terra. E todos sabemos o que significa esta secuencia en Galicia. Este sintagma en Galicia é moi poderoso, dos máis poderosos que hai. A miña terra. E a terra que herdei, a terra que lle teño que deixar a estes máis novos. É unha forma magnífica de facelo por medio da toponimia. É dicir, onde está esa terra? Como se chama? Porque se chama así. Porque fulano lle chama dunha maneira e ti doutra, e co cancelo de medio é este que está arriba e que está abaixo. Bueno, disto todos sabedes moito máis que a min, pero mirade o resto das cifras. Máis de 30 centros de ensino, 42 asociacións veciñais colaborando, 15 comunidades de montes, microtopónimos achegados desde o ano 2019, 48.531. A ver, estas cifras son para sentarse e pensalas. Non hai casi ningún outro proxecto colaborativo que poida exhibir estas cifras. Non pensedes que veño aquí facer propaganda de ninguna cousa. É dicir, non é por mérito do secretario xeral, se cabe a iniciativa, a idea, pero é o resultado, isto é a proba do 9 do que estivemos facendo, do que se nos ocurriu. Revisados e validados pola RAG, evidentemente o noso
cooperante máis que necesario, este é un labor que a Xunta de Galicia pon os medios, pon a iniciativa, pero evidentemente, como todos sabedes, ao traballo técnico faise desde a RAI, desde o Seminario de Toponimia Onomástica, de que imos pola man, nós podemos poñer, como digo, os medios, podemos poñer a acción gubernativa, pero o resto son todos os especialistas da Real Academia Galega. As suxestións achegadas 5.000, resoltas 4.135, o cal non está nada mal. Xa sei que moitos de vos diríades, pois tiñan que ser máis de 5.000, pero, bueno, sabedes como é isto, o potencial de traballo que temos é o que hai. Claro, resolver 5.000 suxestión non é fácil, nin siquiera para os servicios de inteligencia israelíes. Entón, nós facemos o que podemos. A porcentaxe do territorio recollido, o 40%, que non está, que é unha cifra moi considerable cando falamos da toponimia en Galicia. No noso portal web apoiamos todo isto, publicando o marco normativo, as publicacións, as experiencias, todo o que se pode cargar no noso portal de toponimia de un topónimo. Nós buscamos moito máis que nos digan o nome do lugar, o nome do sitio. É dicir, que nos poidan contar a historia vinculada a ese lugar, que nos poidan mandar fotos, que nos poidan mandar arquivos de voz, arquivos de vídeo, nos permite o portal de Galicia Nomeada. Entón, a partir nós explicamos tamén por medio de vídeos moitísimos topónimos que dunha forma moi didáctica, dunha forma moi lixeira, pode entender calquera. Aí temos, pois non sei, académicos, non poñer o nome de calquera dos que están aquí, que sodes auténticos héroes da toponimia, pois non sei, por Antón Santa Marina, por exemplo, dos máis veteranos que leva tratando este tema, aí aparece Antón Santa Marina explicando dunha forma moi didáctica, case como se fose un mestre de escola primaria, o significado dos nosos topónimos, porque iso tamén é unha parte, como vos dixen ao principio, unha parte fundamental, socializar a toponimia, que todo o mundo se dea conta da inmensa riqueza que supón coñecer os nosos topónimos e cuidar os nosos topónimos. Topónimos recompilados no banco de datos, 537.245. Disponibles agora mesmo no visor, 489.807. Prácticamente medio millón de topónimos. É algo que estamos moi orgullosos de verdade e que nunca podo deixar de agradecer como secretario xeral de Política Lingüística, como último responsable deste proxecto, pois tanto a Real Academia Galega como a Axencia de Modernización de Galicia, Antega, que leva todo o soporte técnico, o Instituto de Estudos de Territorio, pola parte da xeorreferenciación, porque todos sabedes que un topónimo se está ben xeorreferenciado, eu sempre digo, vale o doble, é o doble de topónimo. E todo iso lévanos tamén a enfocar a segunda parte da miña exposición, que é a utilidade da toponimia. Cando somos capaces de fixar todo isto, de facer que pase as nosas bases cartográficas, a nosa planimetría, en realidade o que estamos facendo é enriquecendo notablemente moitísimos servizos que tamén se prestan desde a Xunta de Galicia, e non só. Eu sempre poño o mesmo exemplo, estades moi acostumbrados a facer nas charlas de toponimia, cando che din, aí, por darvos unha idea, por distender así un pouco, eu ainda, ao principio da semana pasada, estive falando cunha señora, falaba máis ou menos ela, que me discutía se Verdillo tiña que ser con B ou con V, unha polémica que preparadevos, pero escribiu yo ao presidente da Xunta, ao vicepresidente da Xunta, que Verdillo tiña que ser con V, como vamos a cambiar ao B, que ela que quere que, como moito, que valgan as dúas, pero señor, isto non permite a lei, pois que se cambie a lei, vou empezar a xuntar sinaturas preparados, porque vai haber sinaturas xuntas para que esta señora de Carballo vai nos xuntar, non sei canto dixo, 700.000 sinaturas, para que Verdillo non o cambiemos, porque aí vai ser a nai de todas as batallas. A toponimia desperta estas paixóns, hai que velo así, pois a señora non chamou polas notas do fillo, nin por un curso celga, non, polo Verdillo con B ou con V, aí vai haber unha batalla bizantina. Ela quer os dous, quer os dous porque non dá valido ca súa, pero quer os dous. Entón, pero señor, eso abre un montón de posibilidades, que despois algúns ao mellor queren chamar Verdullo. Verdullo non, que eu xa falei cos veciños, teños a todos de acordo, Verdillo. A que nos leva a pensar isto? Que a toponimia a veces son a gasolina, mete tensión no ambiente. Se mete tensión no ambiente é porque ten unha dimensión social. Entón, como temos que facelo? Pois temos que estar moi respaldados por unha normativa, porque esta señora primeiro que dicía, cambiade a lei. Pero mire, señora, a lei non se cambia na Xunta, hai que cambiar o Parlamento. Pois escribo yo ao Parlamento, que cambien a lei. Pero mire, esta lei está acorde cunhas directivas da Organización das Nacións Unidas, da UNESCO, non sei que, pois que cambia a UNESCO, que cambia ela, o que quere é o seu verdillo arranxado.
Bueno, os que nos toca ostentar responsabilidades públicas estamos máis ou menos acostumados a este tipo de reaccións, pero sí que é certo que temos que ter un respaldo normativo moi forte por atrás, porque esta señora, igual que manda un escrito á Xunta ou 50.000, pode mandar un xulgado e podenos recurrir a aprobación do novo nomenclátor que, como vedes aí, imos aprobar con 42.783 topónimos, uns de novas achegas, lugares novos. Poderme preguntar, cales son os lugares novos? Bueno, vos sodes expertos en toponimia e vou vos contar. Moitos deses lugares novos que engadimos son aldeas abandonadas, aldeas que xa non teñen a ninguén. Claro, cando internamente na Xunta teño que explicar isto, dime, é que son aldeas que non teñen a ninguén porque lle queres poñer o nome no nomenclato, se aí xa non hai ninguén. Eu sempre yo resolvo da mesma maneira, porque se queremos salvalas, o primeiro que temos que salvarlle é o nome. Porque do momento que teñan nome, que non teñan nome, non teñen salvación posible. Xa non son nada, son pedras unhas enriba das outras. Entón, se non xa dábamos o nome, como imos salvar a aldea? Non? Podo dicir que é un argumento que ata agora funciona moi ben. Funcionou moi ben. Entón, vamos a incluir 38.000 topónimos novos. Estamos agardando a resolver un pequeno tema, que é o cambio de topónimo Cañiza, que é o que creemos que socialmente nos pode... Sí, no, Gonzalo Navaza di que non, pero vai ser un dos que ven comigo á Cañiza a explicar isto. Víctor Freixán sempre nos di que temos que ir co casco, porque, bueno, hai que explicalo e hai que facer unha pedagogía social. Non vinimos a aprobar un nomenclátor así ás bravas. Hai que, evidentemente, supoño que se algún topónimo é fácil de explicar ese cambio de Cañiza, Caniza, é este, non? Que pasa? Que hai que facer yo entender pois o alcalde, os concelleiros, a asociación de comerciantes, o mestre, o sabio local de toda a vida que sempre defendeu que fora Cañiza. Bueno, temos a experiencia xa de facelo en Ribeira con B con V hai pouco, chegamos a unha pax lingüística e toponímica en Ribeira, despois de moitos anos de belixerancia bastante dura, e chegamos a un acordo, a decretar esa pax lingüística e toponímica, porque a toponimia tamén é iso, a toponimia é vibración social, non? Os que nos toca estar nos despachos, pois tamén o vemos. É de xustiza tamén dicir que todo isto levámoslo a cabo, é un proxecto moi ambicioso, que se levou a cabo tamén con axudas de outras institucións, non só a RAG, que ten un labor fundamental, senón con fondos europeos, dun programa Interreg, con fondos do GeoARPAD. Que queremos facer con todo isto? O sea, como podemos enfocar co fenómeno Camiño de Santiago, fenómeno cultural, fenómeno turístico? Tócame anunciar neste congreso, e así existiu moito Ana, que sempre dixo, anuncia no congreso que imos facer unha app para que a toponimia forme parte dos atractivos turísticos de coñecemento cultural do Camiño. O Camiño ten unha riqueza cultural tremenda e claro, a toponimia é unha delas. Estamos empezando a pensar no deseño dunha app, dunha forma que baseándonos tamén nas tecnoloxías, o peregrino, o camiñante ou calquera outra persoa que se interese por elo, por medio da xeorreferencia ou por medio de códigos QR, poida ter acceso a saber da inmensa riqueza toponímica, quedamos de empezar polo camiño francés, porque hai que empezar por un, este é o máis consolidado, o máis popular, pois de topónimos como Triacastela, de topónimos como Monte do Gozo, que tanto e tanto teñen que contar. E que acheguen tamén, ao mellor nesa app que estamos pensando, estamos empezando agora a deseñar no noso imaginario colectivo, que acheguen tamén as súas experiencias co topónimo, non? O que inspira ese topónimo? Porque se a toponimia, sempre dicimos que a toponimia é unha ciencia do territorio, por tanto, é algo vivo, é algo constante, tamén ten que estar suxeita, e fixadevos como dicir, que ao mellor o que baixe daqui famos retirar. Pero, bueno, estamos nun congreso, estamos nun templo da cultura, nun templo do saber. O mellor tamén, os peregrinos, os visitantes, os camiñantes, poden achegar cousas novas sobre ese topónimo, ou topónimos novos, por que non? Por que non pensar nesta posibilidade, non? Que poidamos recoller, que poidamos ver, contemplar a súa visión das cousas, a súa visión da xeografía, a súa visión dos lugares, non? Que moitas veces non paran de sorprendernos. Por que os topónimos, pensando así, cando falamos do proxecto da toponimia, porque igual que un topónimo non nos fai referencia a un lugar ou a unha planta, o souto, recordamos que hai castiñeiros, que hai castañas, por que non nos vai valer para comercializar as castañas? Por que un sitio que se chama Albariza non nos vai valer para comercializar o mel? Ou un lugar que se chama Forneiro non nos vai levar a un forno onde se pode facer pan, onde se pode facer repostería, onde se pode facer obxetos de metal.
A toponimia vai directamente ligada moitas veces aos produtos que se fan e que se comercializan e dos que viva xente na terra. Se utilizamos topónimos como Taramundi, agora estamos falando da toponimia asturiana, enseguida sabemos todos e todas o que hai en Taramundi. Se falamos de Catoira, todos imaginamos xente vestida con coiros e con cornos na cabeza, non? Aínda que nunca estamos seguros de que houbera ninguén con cornos na cabeza en Catoira. Ou se falamos de Lalín, sabemos que hai ali, inmediatamente, verdade? Por que a toponimia non nos vai referenciar na súa orixe? Por que se falamos de Liñares non vai ser un sitio bo para vender produtos de liño ou prendas de liño? É un atractivo máis, non? Porque un lugar que se chama Forno de non sei onde non vai ser un lugar bo para vender pan. Se Cea vale para vender pan, e temos a referencia do pan de Cea ou do pan de Porriño, porque un lugar que se chama Forneiro non nos vai ser un atractivo máis para vender pan ou calquer outro tipo de produto que se peda no forno. Estas son reflexións en alto que podemos empezar a aplicar sobre a base toponímica, sobre este traballo inmenso que se está facendo. Bueno, a falarvos neste proceso de socialización da toponimia moi importante as edicións de Toponimízate. Toponimízate son charlas que o persoal da Real Academia Galega xa leva dado 60 concellos e cun éxito tremendo. Ao principio pensamos que se podía coller con frialdade, pero en canto dicimos á xente que lle imos falar dos nomes da súa terra, o lema que reza en todos os cartéis é imos che falar dos nomes da túa terra, e o que facemos en realidade é falarlle da importancia de recoller a toponimia, ensinámoslle como manexar as tecnoloxías e como os podemos axudar neste caso. Habría moito que falar, moitísimo máis da modulación de todas estas cuestións, de como nos lo mandan facer desde entidades que van moito máis alá das competencias da Xunta de Galicia, dentro da UNESCO, como podemos aplicar nos centros educativos, aí o temos como podemos ensinalo, como podemos decir que temos cuberto na recollida de toponimia o 60% do territorio galego que abarcan os camiños de Santiago, todos eles, que é algo moi importante. Como convencer, por exemplo, os hosteleiros de que utilicen os das hospederías que utilicen as toponimias para bautizar os seus lugares, porque se esa toponimia, se esa microtoponimia forma parte da etiquetaxe dos viños, da etiquetaxe das augas, dos nosos balnearios, dos nosos restaurantes, dos nosos albergues, dos nosos furanchos, por que non dicilo, pois é moi importante. Temos moitísimos lugares de hostelería que están utilizando a toponimia e a microtoponimia para isto. Moito que ten que ver tamén ca talasonimia, por exemplo, balnearios, o cuidado das augas, das fontes. Hai unha receptividade especial por parte disto. Sabedes que agora mesmo o turismo de balneario, que se chama de augas termais, está moi en boga por razóns de salubridade, por razóns que sería moi prolixo traelas todas agora aquí, pero estamos detectando que aí sí hai unha receptividade ao aproveitamento das toponimias, porque a auga que leva o nome dun sitio, o que fai é individualizala, facer algo único. Entón, os balnearios case levan o nome do sitio, Mondariz, Laias, Lobios, por exemplo. Por qué? Porque dicir onde é unha auga é distinguila das outras augas todas, non? Pero eu tamén vos digo que se importante é a auga no camiño, tamén importante é o viño. Galicia está se convertindo nunha potencia de producións de viños, de bons viños. O 70% do viño producido en galego, que é moitísimo, estamos etiquetado en lingua galega, por exemplo. Isto é un dato moi importante para o noso idioma e para a nosa lingua. Pensade que hai viños que 90 ou case 100% están xa producidos só para exportación. Hai viños etiquetados en galego que se venden en Nova York, que se venden en Xapón, que están etiquetados, porque todo o mundo prefire un albariño etiquetado en galego a un albariño etiquetado en inglés. Igual que nós desconfiamos se nos dan un viño do Porto etiquetado en ruso, decimos, pero que Porto é este? Ou se nos dan un vodka etiquetado en portugués, tamén decimos, bueno, pois a etiqueta, a marca, leva consigo denominación de orixe, proximidade, confianza, e para iso vale tamén a toponimia. Despois tamén nos vale para crear eses mundos lendarios. Ao final somos persoas, como decía antes, os seres humanos somos persoas de crenza, somos persoas que sempre nos fai falta un mito, unha lenda, e a toponimia aí é riquísima, non me vou parar eu tampouco con isto, na proxección que os camiños teñen agora cara a Fisterra, cara a ese
a mí gustame chamarnos o país do sol poñente, non? Esa fin da terra, pero tamén ese sol que se despide de todos os días e que ten moitísimos santuarios. Todo está aí, as posibilidades que temos, a oportunidade que nos dá a toponimia como un inmenso como unha inmensa fonte inesgotable de posibilidades. Por iso creo na toponimia firmemente, de verdade, como unha das posibilidades tremendas que temos de proxectarnos, non só de coñecernos mellor, non só de asegurar o tremendo potencial da nosa lingua como unha lingua románica, como unha lingua cun prestixio literario, cun prestixio dos camiños de Santiago que forma parte de todos os congresos de romanística do mundo, senón tamén como unha lingua que foi capaz de nomear a terra palmo a palmo. E que esa terra que nos sentimos como tan propia está nos dando un montón de oportunidades. Seguramente hai novas oportunidades que temos que ver, que non podemos nunca perder de vista, transmitindo ya novas xeracións, pero aproveitando tamén as tecnoloxías. Non me dá tempo agora a falarvos, pero temos en marcha un proxecto moi ilusionante que xa accedeu a un dos pertes da vicepresidencia primeira do goberno. Este proxecto chamase Proxecto NOS, que é un proxecto de inteligencia artificial. Estamos abocados a un mundo onde imos falar cos automatismos. En Román Paladino, imos falar cas máquinas, e as máquinas van contestarnos a nós, e nós temos que colocar a lingua galega aí, e temos que colocar a toponimia aí, o famoso falar con Siri, no? Sempre poño o mesmo exemplo cando me toca explicar isto así moi rápido. Imos esquecernos de darlle un botón á lavadora para que lave, imos dicir á lavadora que lave e como ten que lavar, e a lavadora vai nos responder a nós. E temos que responder, nós temos que facer que a lavadora nos entenda en galego e a lavadora temos que responder en galego. En todo isto, a toponimia ten tamén un lugar fundamental, porque a toponimia é a referencia do territorio. Vamos falar cun coche, vamos dicir onde queremos que nos leve. Poderá resultar irrisorio, pero esta tecnoloxía xa está aquí, xa está entre nós. Esquecedemos de conducir coches. O coche vai nos levar. E por agora será un coche, que o día de mañá levarnos un dron. Pero claro, hai que dicir exactamente onde queremos ir. E o dron ten que saber distinguir se queremos ir, pois, non sei, a Caniza, ou se queremos ir a Coristanco, porque igual empeza a voar para un lado e non para o outro. Bueno, a modo de rexova quero quedarme tamén con esta pincelada. Pensade que o futuro está tamén moi condicionada polo coñecemento, polo dominio do territorio. Cando me toca falar con persoas allías a toponimia e dicir, e por que temos que pasar tanto traballo mandando o nome dos sitios, o nome dos lugares, tal, unha forma moi rápida de explicar, e aí están entre vos os especialistas que se cargan de explicar, e dicir, mira, e ti sabes o que é para un helicóptero se ten que vir buscar a casa de por Maliño, e ten que vir buscar a casa, que meta un topónimo que sea xusto diante da túa casa, se vives nunha parroquia afastada, ou sin ser tan afastada, que vaya directamente ao lugar onde está, se ten o topónimo ben registrado, ben referenciado, sabes que pode chegar ao mellor un cuarto de hora ou 20 minutos antes. E un cuarto de hora ou 20 minutos antes, para un helicóptero do Sergas, o mellor é salvar unha vida ou non salvala. Así de claro. Ou cando iso di bombeiros para extinguir un incendio, ou xa non digamos o problema que temos en Galicia, por exemplo, cos incendios forestais. Se sabemos con precisión o nome dos lugares, os servizos de actuación sobre ese territorio van ser moito máis efectivos. Unha vez explicado isto, que metade da utilidade da toponimia explicada, podo vos asegurar. Por lo demais, nada, agradecervos que esteades aquí. Ao final, os especialistas sodes vos, que nos dá a posibilidade de facer todo isto, sodes vos, e nada, rematar con un texto de Rosalía de Castro. Sabedes que Otero Pedraio, un dos grandes recreadores da figura de Rosalía, recolle varios fragmentos moi identitarios da nosa cantora da Ulla, da nosa autora de referencia. Somos unha das poucas culturas do mundo que ten como referencia unha muller, non? E como eu tamén son ullán, pois sempre tiven un pouco na cabeza este texto, non? Todo está aquí, no arquivo de Ecuares e Lembranza de Pedra. Ouzo o piñeiral do monte, o carro das pontes, as mareas, o mar, o xermonal das fontes carballeiras da Galicia Montesía. Non a coñezo, di ela, son ullán, era do Val do Ulla, nacida en Santiago, e de Padrón, e compostelana. Só os camiños me falaron, fixaren, só os camiños me falaron das súas mágoas e alegrías e dos seus recendos. Iso é a toponimia descrita por un mestre das letras que é Otero Pedraio, imaginando a Rosalía de Castro. Nada máis e nada menos. Agardo que fora de utilidade a miña charla. Gracias por darme a oportunidade. Moitas gracias a todos.